Bueno, hola y benvidos. Muchísimas gracias por estar aquí. Y eu hoxe, como decía, a miña presencia simplemente para apoiar o autor máis que nunca, porque o mérito desta segunda novela é todo del, absolutamente. A primeira foi estupendamente. Eu confiaba nela, pero nunca se sabe sí. nunca se sabe o que pasa cos libros. E afortunadamente pois foi moi ben tanto en ventas como en crítica, como en visibilidade e o traballo foi todo del, que pase niño e formiga a formiga currou non só a historia, non só o libro, senón tamén todo eso que conleva despois vender libros, que darlle visibilidade, é dicir, hai moitísimos títulos no mercado, saen libros todos os días e dalos a coñecer e facer chegar á xente que lle poden interesar, pois é o complicado. E el co seu labor diario ao longo deste ano e medio, a través de clubs de lectura, a través de bibliotecas, en todos os sitios onde puido meterse, chegou e, bueno, acabou convertindo Vicus pois nun emblema de Vigo e casi casi dun novo xénero que está aí labrándose, que é a novela negra viguesa, que é casi un subxénero no que sin dúbida Beto Luaces vai ter un lugar destacado. Así que digo, esta segunda obra é mérito absolutamente del. É un segundo libro da serie Vicus, pero como seguro que xa sabedes moitos de aquí, é unha nova historia que se pode ler independentemente da primeira. É unha historia, eu creo que moito máis enraizada en Vigo, con moita máis presencia local e cunha historia moi fermosa, que é a historia da conserva, ligada á historia da propia cidade, porque están ligadas, e bueno, e aparte despois pois a trama ficticia da novela da que agora nos falará. Antes de nada, para empezar, Beto, parabéns pola primeira e parabéns pola segunda, pola historia fantástica que a min gustoume case máis que a primeira, a propia historia. E nada, contanos un pouquiño que este Vicus 2 que van a topar aquí quen non o lera. Bueno, como, sin desvelar spoilers. Sí, é difícil non desvelar, a ver se si conseguimos. Ben, como dixeches, este é o segundo libro, a segunda entrega da serie. Digamos que a primeira eu entendina como un quilómetro cero da historia que quería contar, ¿no? Por iso as persoas sabían moitos personaxes, era unha historia menos enraizada en Vigo, como comentaches. En cambio, esta xa é unha novela xa máis viguesa, ¿no? Tamén temos a parte da Serra do Subido, por suposto, ¿no? Cal é a trama? Pois a trama está no mundo da conserva. Hai un conserveiro, digamos que o meirando conserveiro da cidade, pois que aparece asesinado, e a súa viúva pois non confía moito na policía e quere esclarecer o asesinato do seu marido. Encárgalle o asunto, o caso, a Peixoto, que digamos que este é o protagonista deste segundo libro. No primeiro libro, non sei se recordades, era Senén Barreiro, que era o arquitecto. Bueno, pois aquí xa pasamos a un detective, xa algo máis clásico, ¿no? Necesitaba un detective xa para este libro. E bueno, vai ser o primeiro caso importante de Peixoto, que era amigo de Senén, do primeiro libro. Tivo un caso anterior, pero bueno, este é un caso importante de asesinato. Pois él empeza, digamos, unha nova vida, unha nova profesión, e non sabemos que vai pasar no libro. Simplemente damos eses datos, ¿no? Un conserveiro que aparece asesinado. Hai que resolver ese caso. Bueno, e paralelamente, eu creo que o fermoso do libro, tanto da primeira historia como desta segunda, é que vai narrando un pouco a historia da construción do Vigo actual, do Vigo moderno, da cidade de Vigo, a través de esas familias que van emparentando, que van construindo a cidade. E moi fermoso eso, e relacionado tamén co tema dos xudíos, que me gustaría preguntarche de onde ven a teima esa. Sí. Bueno, creo que non se preguntara na primeira, que xa aparecía aí. Bueno, quería facer un personaxe que tivera algunha característica diferente, ¿no? E bueno, pues un ser xudeo en Galicia é algo exótico, digamos, ¿no? Houve xudeos, todos sabemos, en Rivadavia, no Subido, na Graña, pero hoxendía, polo que eu teño investigado, penso que son
100 persoas en toda Galiza, ¿no? Entón, pues era unha característica diferenciada, ¿no? Dixen, bueno, pues este detective vai ter esta característica, que me dá moito xogo tamén, para enlazar logo o tema do xuído, dos xuídos da graña, simplemente era iso, unha característica. Bueno, e logo hai tamén unha pequena pincelada do nazismo e do tema que non sei se vai a ser para a próxima, porque é unha pincelada, pero tamén moi enraizado na cidade e na historia. Sí, bueno, posiblemente con sabemos que futuros desenvolvementos. A famosa ruta das ratas, ¿no? Dos nazis que fuxían polo porto de Vigo. Bueno, si o protagonista é un detective xudeu e el tivo que, digamos, que labrase a súa propia historia, ¿no? Porque a súa familia era xudea, pero non exercían como tal, ¿no? El tivo que estudiar e descubrir, evidentemente, o mundo nazi, ¿no? Bueno, pues aquí tamén aparece algo diso, tampouco é un tema central. Que vai continuar no futuro, pois non o sabemos. Bueno, como vos decía, ao longo deste presentamos en outono de 2017 o primeiro bico, estamos na primavera de 2019. Neste tempo tiveches ocasión de estar en moitos foros, digamos, tanto en Vigo como no Suído e clubs de lectura. Que impresións te chegan da xente que se achega a Vicus? Ben, a verdade é que facendo cálculos, realmente pasou ano e medio. Parece que pasou moito tempo máis, porque nese tempo, a cada pouco, pois había algunha actividade relacionada co libro, como ben dixeches, os clubs de lectura, as bibliotecas, entrevistas na prensa, contacto cos lectores, mesmo fixemos unha ruta no Foxo do Lobo, en Covelo, co club de lectura de Covelo. Claro, aí participas a tope, ¿no? Estás con teus lectores nunha parte que aparece no libro, un contacto moi directo. E a verdade é que foi moi sorprendente, porque xa foi unha sorpresa para min que se editara o libro, e despois a acollida, pues, cada pouco iban lectores que che iban comentando, tanto personalmente como nas redes sociais, que realmente a historia lles gustara. E, bueno, pues, aportan algo, quero dicir, cando o lector chega ao escritor, cale a relación, pois gustoume, non me gustou. Sí, no, o lector normalmente non se acorda nada, dixo, pois esta parte me gusta, esta non, aquí había que melloralo, valoras iso, eu tiraría na próxima por aquí e tal. Tiveches en conta algunha cousa, tes en conta, sí. E depois, sí, visto desde fora, pois pues, evidentemente hai cousas que ti non ves e outras. Dice, pues sí, tenía razón, los lectores aquí, en cambio aquí no. Y sí, los lectores son muy, muy directos. Y agradecese, porque claro, enriquecedor, claro. Contanos, ademais de, bueno, de que o caso é diferente, de que está en Vigo e de que temos un detective privado, que aporta este segundo Vicus a serie? Contanos un pouco a novidade. Sí. Bueno, a novidade basicamente que cambiamos de protagonista. Como te dixen antes, o primeiro pues, era unha presentación do mundo Vicus, podemos decirlo así, e agora xa temos un protagonista claro, que é un detective privado. A idea que continúe, entón digamos que este podía ser o primeiro libro de Vicus, como que arranca con detective clásico, podíamos decirlo así. O arranque da carreira do detective. E, bueno, sigue presente Senén, porque sí, está aí. Sí. Pero tamén hai como un peche, aínda que se pechara a historia no primeiro Vicus, sí que é verdade que o final do primeiro libro está neste segundo. Como artellas eso? Bueno, evidentemente o primeiro pues, acabou como acabou. Hubo xente que lle gustou, outra xa que parece moi fantasioso. Bueno, pues neste segundo pues, os personaxes se evolucionan, ¿no? Daquel final, digamos, foi un final, pero que bueno, que non pues, rematou ali, porque rematan rematan esta segunda historia. E ese final, pois claro, foi un final tan potente que deu lugar a moitas evolucións dos personaxes, ¿no? Que neste libro que se ve a evolución, ¿no? Ves a evolución do, por exemplo, de Senén Barreiro, que era o protagonista do primeiro libro e que continúa, ¿eh? Continúa. Ves a evolución do propio detective,
o resto dos personaxes tamén se ve a súa evolución. Bueno, básicamente segue moi presente o tema da arquitectura, os paseos por Vigo, vendo os edificios, a casa de Peixoto, que toma un protagonismo especial. Digamos que temos unha visión de Vigo distinta, porque no primeiro era a visión dun arquitecto, do arquitecto Vigas. En cambio, ahora temos unha visión de un detective que non sabe nada de arquitectura, pero a base de tratar co seu amigo arquitecto, pois vai levantando a cabeza, vai mirando edificios. Pois mira, este edificio é moi bonito, non sei nada del, entón pensa, que pensaría o meu amigo deste edificio, ¿no? Entón hai pinceladas, ¿no? Pero claro, a visión da cidade é totalmente distinta. Aparte, Peixoto, pois, antes foi policía local, ten unha visión da cidade moi, moi distinta do anterior. Se tiveran unha ruta literaria Bicusun, hai ruta literaria, ves un segundo percorrido para este Bicus 2? Eu penso que sí. Facer casi un mapa literario de Bicus, non de Vigo. Eu penso que sí, porque as localizacións están moi, moi claras, moi evidentes no libro. Se no primeiro había unha ruta literaria, neste tamén, sí. Cambiamos un pouco as localizacións. A casa do arquitecto estaría na zona das avenidas, ou do arquitecto, perdón, do detective. No primeiro estaba no Casco Vello, pero bueno, máis ou menos o tema central de Vigo seguimos aí. Bueno, creo que xa falaches con algún medio que está traballando no tema este da novela negra viguesa. Que a novela negra viguesa, contanolo ti, bueno, que estás aí metido. Teñen comentado, ¿no? Que está pasando en Vigo, por que tanto. Claro, teño feito algunha entrevista nos medios e fan esa pregunta, bueno, que pasa en Vigo, ¿no? Porque hai tantos escritores de novela negra, pois. Que pasa? Bueno, non sei, sinceramente. Pois sí, agora temos o fenómeno de Domingo Villar, pero bueno, temos outros, ¿no? Manuel Esteban, Feijó, etc. Bueno, pues hai autores de fora de Vigo que están poñendo as historias en Vigo. Hai un extremeño, exacto, que puxo tamén un detective vigués a fronte das súas novelas. Supoño que a cidade se dá para iso, ¿no? Para a novela negra, unha cidade industrial, cada vez menos, pero bueno, de unha cidade dura que pode ter as súas zonas escuras, ¿no? Pois pode ser iso, na verdade que había que investigalo. Bueno, pues conta un pouco, non sei se leste esa novela xa, no. Que non haga estripe, vale. Pues non haga estripe, pero animaos a que empecen. Sí, sí, por supuesto. Como venderías Vicus 2? Pois sobre todo o tema da conserva, ¿no? Decía Blanco Amor, ¿no? Que falaba da sardiñocracia, ¿no? Que era a burguesía viguesa, dos fomentadores conserveiros catalanes que chegaron a Galicia 200 anos atrás. Bueno, pues eles son os inventores da cidade. Vigo era unha aldea de mariñeiros. Chegaron eles, cambiaron o tema da salgadura para a conserva e a cidade pues empezou a tirar para arriba. Deixaron a súa pegada na arquitectura, nas institucións privadas. Que queda desa sardinocracia? Pues evidentemente queda pouco. E o caso desa burguesía local, como en todos os casos, pues hai, pode haber zonas escuras, ¿no? Tantos anos de historia desa burguesía, pues chegamos a este punto que pode culminar co asesinato dun grande conserveiro da cidade, ¿no? Non sei se hai un referente nese conserveiro, último conserveiro da saga. Pode quedar alguén ou alguén pode sentirse identificado? Penso que non, no. Afortunadamente, penso que non. Eu explico aquí. Sobre todo porque este veches informado tenemos da conserva, na Museo da Conserva leron a novela. Que lles pareceu? Ben, pareceulles ben. Eu con moita cautela, pois anda por aí Mariña, pasei o libro e bueno. Que che pareceu a historia? Está no que a parte histórica? Está ben? Pois está perfecto para eso, para eso que estuvo allí documentándose para que fuera fiel reflejo de la historia de la ciudad, así que claro, está fenomenal, lo recomiendo, claro que sí, que yo ya pude leerla, claro que sí. Fantástico, y para que todos vayamos pues eso, recordando y sabiendo cuál es la historia de Vigo, que es justamente esa, claro que sí. Por certo, ahora que xa que estás aquí,
¿Había algún tipo de historia, no que a historia da, me refiero de ficción, non académico nin, sino en historias de ficción no que o mundo da conserva estivese presente? Hai máis tal ou hombre, é así o primeiro achegamento? Sí, os cuatro sin asombra, bueno, claro, evidentemente. E fora diso, pois pues, non sei sí, se sí, en que actual hai outro de decir que ha habido, ¿no? Que en alguna, pero sí, poco, pero poco, no, sí, hay mucho, no, no, una, no, no, no se recurre a una historia tan, tan frecuente que puede dar para tanto, sí, ¿no? Sí. Y que hay, sí. Y que realmente hay historias. Y posiblemente, claro, habrá incluso historias con pozos reales. Y sabrás, claro. Y sabrás más o menos. Curiosamente, no se recurre, es uno, por eso estamos aquí apoyando también a Beto, por supuesto. Yo documenté mucho con el libro de Joan Carmona, que aparece mencionado, sí, las familias de la conserva, digamos que esta familia es pues, un compendio de todas, ¿no? Para no identificar una familia concreta, ¿no? Falei con él, expliqué el tema que iba a tratar, que se irá sobre un libro, ¿no? Dentro del libro, encantóle, colaboró, es cierto, encantado con él. ¿O crimen en sí? ¿Está baseado en algo, en no, alguna historia real? No, no, porque, pero bueno, no íbamos a desvelar. No, por eso no. Pero parece muy, muy aquelado, ¿no? Sí, como, muy aquelado, muy sí, aquelado, sí. ¿No? Sí. Bueno, pues nada, por la menos a banda, por la banda editorial, como digo, pues mérito todo de Beto Luaces, en este caso, que traballó a novela moito, traballó a segunda novela moito, pero ademais bueno, vai levando Vicus polo mundo adiante magníficamente e temos que agradecerlo moito, que o siga facendo e que siga escribindo. Vale. Como va en as próximas... Bueno, estamos aí a, ¿sí? A ver si continuamos a serie. Eu quería agradecer públicamente a Editorial Volanda por volver a confiar en mí. Non foi fácil confiar no primeiro libro, un autor novo que nunca publicara, e que confía novamente en mí, pois pues, é de agradecer. Bueno, agora xa con máis... Bueno. Con máis aquel. Bueno. Pois pues nada, esperamos que vos guste, collede o porque sin medo, porque se lee nunha tacada, se lee rapidísimo, e novela negra como a primeira, escrita moi rápida, moi áxil e moi agradable de ler, moi interesante na parte da conserva e da historia da cidade e logo unha historia moi chula realmente. Pues nada, que se anime. Calquera pregunta, calquera cousa que queirades comentar co autor, aquí o tedes. Non son moito a preguntar, Non. Non a preguntar, pues no, pero son amigo dele, máis de 40 anos, o segundo libro non o toquei aínda, aunque sen tocalo. Teme preocupado porque dese de dormir, tranquilo, porque eu non coñecía esa faceta tan perigosa. Pois espera a ler o segundo. Por iso, porque isto non te lo moven desde que digo primeiro. Porque eu pensaba que era tranquilo. Tengo un instinto así un poquinho perigoso cando escribo, por lo menos. Bueno, por algún lado tiña que sair. O lado que non durmo como antes. Tens que ler polo día, mellor. Sí, por ler polo día. No, pero quizás esta historia, bueno, aparte do crimen en sí, que pode ser máis gore, creo que a historia é como máis real, menos extravagante que a primeira, digamos, menos peliculera, e iso tamén lle confire un punto máis negro, máis, sí, é máis, porque máis clásico, máis, sí, clásico, máis, sí, real, sí, e sí que, bueno, que lle dá un punto. A outra era como moi, moi, sí, rápida, moi tola, fontes, muy... Claro, eran varias historias metidas na propia historia. Esta é unha novela negra máis clásica, uh-huh, ¿no? E bueno, sinto moito, pero o xenero é así. Negro, negro. Vos sabíais que era así, os pais que tenes aquí. Sabíais que era así tan... Que tiñas a vena tan peligosa. No, este paciente non ia con... Ves, A ver, non sabe, no, Sofía, porque pensei que era o sobre. Eu tampouco, eu tampouco coñecía. Eso parece ahora. Por decir, ¿no? Pero bueno, no hay más que coger los periódicos todos los días para ver, sí, cosas asombrosas. No, pero este hombre parecía que estaba un poco más de toda esa dinámica habitual de los periódicos. Bueno, porque... trabajamos donde trabajamos, no hay que decir. Pero... ¿Por qué no coger ainda a máquina de escribir? Déjame saberlo, Sofía, que es muy bueno.
Bueno, hai que agradecer tamén aos lectores do primeiro libro, sí, porque sí. Eu daquel día, cando presentamos aquí, xa dixera, bueno, si realmente vai haber un segundo libro da serie, vai ser gracias aos lectores, porque son os que mandan. Si realmente lles gusta, pois seguimos. Si os lectores non confían, pois evidentemente non ten sentido continuar. Uh-huh. Por sorte, pois sí que hubo unha boa acollida, sí. Bueno, e non o dixemos, seguro que o sabedes todos, pero por exemplo, foi o libro máis prestado na Biblioteca Central de Vigo, que eso, bueno... Biblioteca de Vigo. Pois moitísimas grazas. Porque eso sí que lle dou unha visibilidade ao primeiro título, sobre todo a nivel de medios e demais, que sempre estaba ben. E non sei se a ti che chega algún tipo de feedback por parte dos lectores, si gusta, si non, si... Si notas, ademais, cando se presta tanto por algo, decir, unha novela, a miña primeira novela, que non sei se digamos un best-seller, claro, que teña unha tarifa así, en da que sí que tamén se facía mención un número de exemplares que manexaba, sí, que había máis, porque forma parte do fondo do club de lectura. Ainda así o acollemento, aparte dos usuarios alleos do club de lectura, foi unha cousa. Claro, un libro con destas características, con 20 préstamos ao ano, tendo en conta que os préstamos son por 21 días, unha novela de bastantes páxinas, a verdade é que é un acollemento destacable, sí, é moi salientable. Outra sorpresa máis. O mérito é do autor, está aí, e bueno, eu agardo que Vicus Dous, digo, sobre todo porque Vicus Dous, si o primeiro gustou en Vigo, Vicus Dous, que é unha historia moi centrada en Vigo, sí, e que eu creo que vai a tocar moitas sensibilidades de xente, porque ao fin e ao cabo pues, sempre coñeces a historia, coñeces alguén, coñeces os lugares, sí, coñeces os lectores, como lector a mí tamén me gusta, ¿no? Vai a ter, sí. Leer algo e decir, pues mira, sei deste sitio, estive en independentemente aquí, de que o pode ler alguén de Madrid, si le galego, pero de Estocolmo, si le galego, pero que, y poder leerlo como una historia de novela negra universal, sí, claro. Pero bueno, después tengo un extra para alguien, claro, para un galego, sí, que es una historia muy próxima y muy, muy apegada a nuestra... Claro. Sí, sí. Pues nada, que vos guste moito, que os pasedes un bo rato. Teño unha pregunta para ti, pero... Para mí ou para Volanta? Para ti. Que vas a contestarla logo despois da miña intervención. A pregunta sería, nos coñecemos de... Baldo quedou un pouco asustado, eu pues, tamén. Entón, recoñecemos que de Senén hai cousas túas e de Peixoto tamén. Sí, ui, eso, mira... Xa nos podes decir... Que hai máis? Non en outro, pero eso podes decirmo despois. É dicir, escribir sobre unha novela chamada Negra de Intriga é moi difícil para os que queremos intervir, non? Entón, pois moi difícil, teño que usar unha metáfora e logo pois, cada un que valore. Lugar do común e lugar aquelado. Chamas a nosa cidade monstruo, esa que fagocitou aos queridos concellos de Bouzas e Lavadores. O meu e o teu, cos seus espacios tan importantes na trama, no principio, no desenlace e en moitos lugares desta segunda novela. Entre a ría, claro, e a Serra do Suído, con Mil Davis, Coltrán e outros, entre conserveiras e asteleiros camiñan as xentes do común nesta cidade monstruo tan pouco aquelada. Libro e trama da conserva, pero creo que van a faltar as soubas en escabeche, pinchos aquelados para a nosa conversa. Pois, que queres que che diga? Poda, bueno, creo que... Pois pode haber algo do arquitecto, meu do arquitecto, pode haber algo do detective... Non vos lo vou contar, claro, evidentemente, pero supoño que en todos os personaxes pois saber algo do propio escritor. Sempre hai unhas pinceladas musicais que aí sí que vexo, sí, algo de autor, ¿no? Sí, no, a mí gusta, gusta o tema do jazz, pois sí. Tamén dixetes tamén o detective lle vai gustar o tema do jazz, pois
No, primeiro libro quería ser arquitecto de pequeno, non puiden serlo, pois pues, pues, o protagonista do primeiro libro vai ser un arquitecto. Pois pues, sí, hai pinceladas. Hai pinceladas. Sí, sí. Bueno, pois pues nada, si queredes que vos firme os exemplares, aí tedes.